sitio por onde saía o Camiño de Santiago. E que por él precisamente puderon vir os peregrinos. Da Basílica de Santa María Maior de Pontevedra, da Virxen do Camiño, moi preto de aquí, que daba benvida aos peregrinos que chegaban á cidade. Onde lenda que foi onde se topou a imaxe do santo. Que unha vella habita a pedra. Cando Santiago Apóstol pasou pola cidade, aquí facían rituales de os bauticeiros. Este santo entonces o que fai é quitar o mal de ollo. E la teníamos a casiña bendecida. Vemos velas acendidas en honor das ánimas. Eso está para todos os peregrinos que podan facer. Realmente era un santo con moita devoción. A vaca a San Cibrán, é que hai que levar a vaca a San Cibrán. Eu, por non deixarme solo na casa, levaronme comigo. Outra riqueza, que é a riqueza faunística ou ornitolóxica. Para os camiñantes, os peregrinos do camiño portugués. Disfrutémolo todos.